Ola, eu son Iker García e son estudiante no CPI Amplia e hoxe vou vos contar un pouco sobre un libro que lin fai pouco, que se chama Dragal, a herdanza do dragón, o primeiro libro da saga Dragal, que ten cinco libros, de Elena Gallego Abad. Bueno, este libro vai sobre un rapaz ao que lle morre o pai nun accidente laboral. E entonces deciden mudarse a un pueblo no que creceu ao pueblo no que naceu e creceu seu pai. E ali, cando chegaron e desfixeron todo na casa que alquilaron, que compraron, Adrián decidiu ordenar as caixas que tiña e encontrou un medallón que lle preguntou ao nai de que era e dixo que pertenecía a seu pai. E un día o medallón empezou a cambiar de color e Adrián tomou medidas, pero non vos vou dicir que medidas, nin con quen as tomou, porque senón faría vos spoilers e non quero facelo. Así que tendrelo que ler. E ademais, eu animo volo a lelo, que é moi fácil de ler. Vale. O meu personaxe favorito, sinceramente, é Adrián, xa que é un rapaz moi bo e que, aínda por encima na historia, lle fan bullying. E vexo posto a pouco, me pareceu. Vale. A autora deste libro é Elena Gallego Abad, unha escritora gallega que naceu en Teruel en 1969. A pouco nacer desprazouse coa súa familia a Galiza, afincándose en Verín, onde transcorreu a súa infancia e adolescencia. Foi xornalista cunha ampla trayectoria profesional nos medios de comunicación galega e membro do Colexio Oficial de Xornalistas de Galiza, CPXG. Unha das súas obras máis famosas como escritora é o Dragal, a saga que sacou xa fai uns cuantos anos.